teño que vos decir unha cousa. Si agradezo algo do tempo que pasei con Pablo na executiva, é aprender a ter a súa honestidade, a ter a súa paciencia e, sobre todo, e por encima de todo, saber convivir coa xente que pensa de forma diferente a ti. E iso é unha das cousas que máis agradezo. Con camarada Payo, a loita continua esta semana. É un momento difícil, pero tamén ten que ser un momento de alegría. Porque, como dixo Paulo, Payo sempre estará, sempre estará con nos. Eu, de verdade, se teño que describir a Payo algún xeito, describiría como compañeiro. Porque sempre que lle pedías axuda, nunca xa negaba, sempre estaba aí. Sempre sacrificaba o seu tempo, o que era o seu lecer, para poder botarche unha man. Ás veces, a súa paciencia e os seus silencios, a verdad, nos desconcertaba. Parecía que non estaba e de súpeto arrancaba e non paraba de falar, porque falar, Payo, falaba, Os que coñecémolo sabemos que era así. O seu talante sempre paciente, na procura de consensos, para mí, foi sempre a súa maior virtude. E eu, de verdad, recordo, quero recordar unha cuestión que a mí me chamou moito e que nunca puden facer de achegar, non? Que foi nunha comida que estábamos falando, pois, de mensaxes, versos ou alguna cuestión que tirara para o sindicato, non? Que fora, pois, o Beleirada, non? O sindicato. E eu facía mención dunha poesía de Manuel María. E non tuve a oportunidade de chegarlle a pasar. E quería dedicarlle neste momento, pois, aquí, a Payo. Vai por ti, Payo. O sindicato é o noso único lar posible. Fugar que nos defende contra a explotación capitalista, colonial, arma que empregamos para loitar contra os nosos inimigos. Vencello que nos xungue como clase e nos fai sentir pobo, conciencia, alerta, colectiva. Un home só non é ninguén. Nada pode ser un home só. O individualismo é sempre pernicioso, insolidario, egoísta. Por eso louvo o sindicato, único, galego, democrático. Fago un chamamento apaixonado con toda a forza que ten a miña voz para que o meu pobo, o noso pobo, colonizado, negado, asoballado, forme sindicatos verdadeiros que resposten únicamente ás necesidades e aspiracións que ten plantexadas a clase obreira, galega, mariñeira, semente e máis raigaña do porvir, ceibe proletario de Galiza. Nada máis, a loita continua. Por fin, que non vai a ser a miña mellor intervención no sindicato, porque é a máis difícil de todas. Hoxe celebramos o 6º Congreso da CIDA e non estamos aquí todos. Faltanos o compañeiro Payo. Pero eu, de todas maneiras, vou a sacar forzas para poderme dirixir a ti, Payo. Porque, aínda que sei que físicamente non estás con nós, sei que estás no recordo de todas e todos os compañeiros que participamos hoxe neste Congreso. Cando a primeiros dos anos 80 eu me afilei a INTH, ti xa tiñas acreditado moitos anos de loita en defensa da clase obreira galega. Durante estes 32 anos que compartí contigo o traballo sindical, fuches, para min e para moitos compañeiros e compañeiras, un referente na loita pola defensa dos dereitos dos traballadores e traballadoras da Galiza. Non sei se cho dixen algunha vez, Payo, pero penso que cho demostrei sempre. Que injusto é que nos tiveras que deixar tan pronto. Maldigo esa puta enfermedade que che chegou a vida a traición, nin que soupera da túa capacidade de loita. Estou segura que se tiveras a máis mínima oportunidade de loitar contra ela, haberías gañado, seguramente gañarías, a batalla máis difícil da túa vida. Eu non teño ninguna dúbida, Payo, de que ti non ias a permitir que nada, nin naide, te roubara o tempo que a partir de agora agardabas con moita ilusión a dedicar a túa familia. E por último, Payo, solo unha aperta de todos e todas nós e que saibas que nunca te esqueceremos, sempre estarás con nós.
Sí, que é o día máis difícil, creo que para todos e para todas. É unha difícil intervención, sí, está claro. Por lo menos para mí. Non me lembro a primeira vez que vin a Palio. Son incapaz, estuve nestes dos últimos días intentando recordar a primeira vez que o vin. O que sí me lembro que se tiña canas. Eso sí que o lembro. E podría definir a Palio con moitas palabras, con moitos adxetivos. Pero realmente o vou a definir con dúas. A súa tranquilidade e o seu sonriso. Eso é Palio. Tuve ocasión o día 7 de marzo de darlle o último bico e o último abrazo. E o teño dentro de mí ese recordo. Sei que nunca o vou esquecer e sei que vos tampouco vades esquecer. Tenho unha amiga que fai unos meses lle faleceu unha persona moi querida e me mandou un escrito e vou lelo porque dice moito do que eu quería expresar. Non sei que o escribiu, pero desde logo a persona que escribiu dice o que eu quería decir. Cando me vaya, non quero que chores. Queda en silencio, sin decir palabras, e vive recordos, reconforta a alma. Cando eu me durma, respeta o meu soño. Por algo me durma, por algo me de ir. Se sentes a miña ausencia, non pronuncias nada, e case no aire, con paso moi fino, búscame na miña casa, búscame nos meus libros, búscame nas miñas cartas, e entre os papéis que escribín apurado. Pon as miñas camisas e podes usar todos os meus zapatos. Préstoche o meu cuarto, a miña almofada, a miña cama, e cando faga frío, pon as miñas bufandas. Podes comer todo o chocolate e beber o viño que deixei guardado. Escoita ese tema que a mí me gustaba, usa o meu perfume e rega as miñas palabras. Se tapan o meu corpo, non me teñas mágoa. Corre cara ao espazo, libera a tua alma. Palpa a poesía, a música, o canto, e deixa que o vento xogue coa tua cara. Vinga ben a terra, toma toda a auga e aprende o idioma dos paxaros. Se me extrañas moito, disimula o acto. Búscame cos nenos, e no café, e na radio, e no sitio ese onde me ocultabas veces. Non pronuncies nunca a palabra morte. Ás veces é máis triste vivir esquecido que morrer mil veces e ser lembrado. Cando eu me durma, non me leves flores a unha tumba amarga. Grita coa forza de toda a túa entraña que o mundo está vivo e segue a súa marcha. A chama non se vai apagar polo simple feito de que non esteas máis. Os homes que viven non morren nunca. Se dormen a ratos pequenos. E o soño infinito é só unha excusa. Cando me vaya, estende a túa man e estarás comigo selada en contacto. E aínda que non me vexas e aínda que non me palpes, saberás que por sempre estarei ao teu lado. Entón, un día, sonrinte e vibrante, saberás que volvín para non marcharme. Quero te Palio.